Bienvenidos a bordo de Radio Bovina. Velaí o noso ronco son. Velaí a voz que Pondal puxo no himno galego para que atenderan os voces xenerosos. Velaí el ronco son del caracol marino que Pastor Díaz puxo en verso para que Pondal o recollera, para que nos recolléramos en Pondal, para que Radio Bovina poidera sentir e emitir por todos. Con esta mesma bovina vimos chamar hoxe a cargarse de dignidade. Vimos chamar a unha acción artística popular. Están con nós representantes de todo o Comité de Empresa de Navantia. Estamos apoiados por máis de 30 entidades sindicais, políticas, culturais e sociais de Ferrol. Chamamos a construir un monumento, pero tamén a participar nun acontecemento con música, palabras e radio ouvido. Homes e mulleres equipados con escadas e bridas van a axudar a finxir, espetar ou pendurar as vosas pezas de roupa. Será unha obra efímera, pero durante un tempo mostrará a reixa de Navantia cargada con roupa de toda a xente, cargada de dignidade. Mandan os mercados, desaparece a cidadanía e todos nós estamos aguchados no noso tobo intentando protexernos dende ese corisco, desa marea que nos lambe. Diante diso, temos que dar un paso cara adiante e crear novos símbolos de solidaridade. Ferrol! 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 E cada quen coa súa peza de roupa ta quedar nus, como lles gustaría que estuvésemos. En pelotas. Chamamos a seguir exemplo daqueles traballadores, traballadoras, chaquetas, cazadoras, traxes, uniformes, fundas, buzos, salas, vestidos, camisas, blusas, uniformes, buzos. Na reixa da factoría de Navantia, chamamos a seguir o exemplo, Radio Bovina, chamamos a toda a poboación de Galicia nunha acción conxunta artística popular Ferrol. A crise é a excusa perfecta, carga de dignidade que se sofre. Bravo! Thank you.